O Concello de Vilanova deseña as súas propias medidas para minimizar o impacto do coronavirus. Actualmente non se rexistrou ningún contaxio no municipio, pero o goberno local asumiu e ampliou as medidas anunciadas onte dende a Xunta de Galicia. Entre as iniciativas propias está o reforzo da limpeza dos centros de saúde. Normalmente el centro de salud se limpiaba por la tarde. Ayer se ha mandado ya a primera hora una persona para el centro de salud que está toda la mañana a las órdenes del coordinador médico para hacer limpieza continua e inmediata de todo lo que se le solicite, en el mismo horario de funcionamiento del centro de salud. Creo que queda claro, ¿no? O sea, hay una persona para limpiar todo lo que haya que limpiar, con lejía, con lo que sea, a las órdenes del personal médico. Os edificios públicos permanecerán pechados, pero a praza de Abastos continuará aberta. Ademais, o Executivo deseñou un protocolo para garantir a asistencia aos veciños que poidan ter que cumprir corentenas nos seus domicilios. Cuando fue la crisis económica, se han servido un montón de raciones de comida, no sabéis hasta qué punto, Pero se servían a la semana cientos de raciones de comida para las casas. Ya tenemos el paquete tipo, el paquete cuando hay menores, el paquete de todo, y estamos simplemente pendientes de si es necesario o no. Pero eso ya está activado. Tal e como se ditou dende a Xunta, limitarán as aglomeracións, por iso cancelaron as citas previstas para estes días, algo que tamén se aplicou en Ribadumia coa cancelación do campeonato de baile. Pois estamos preocupados. De feito, este fin de semana pois tiñamos un evento deportivo, un evento de baile, baile de salón deportivo, na que, bueno, pois viñan participantes de toda España e tamén a nivel internacional, se tomou a decisión pois de suspender este tipo de eventos. E aparte, bueno, pois as instalacións municipais pois tamén van a estar, e todas as actividades pois tamén van a estar pechadas e sobre todo, bueno, pois vamos un pouco da man bueno, pois das autoridades competentes. Esta situación está a afectar as actividades previstas por todos os concellos e pode ter especial incidencia no caso de Meis. A Semana Santa de Paradela ou a Romaría das Cabezas son dúas citas multitudinarias que poderían ter que cancelarse pola incidencia do coronavirus. Polo de momento, o concello suspendeu a presentación da Semana Santa, que se ía celebrar esta tarde.